iniciamos outra mesa das que se van a levar a cabo neste centenario, con componentes distintos e tamén de diferentes épocas. Vou a presentar os futbolistas de todas as épocas, empezando por Ander, e dicir algunhas semblanzas sobre eles. De Ander podía decir que está xogando actualmente de central no Estradense, aunque tamén é lateral. Bueno, pois é moi difícil salirse da súa marca, pero eu destacaría de Ander unha cousa que me trae loco, que é que todo o canto conseguiu foi gracias ao seu esfuerzo e ao seu sacrificio. De Jaime podría decir que foi un delantero centro aquí na época dos 90. Era un delantero centro moi valiente, fuerte, velocista e con moito gol. De Ovidio, pois un lateral zurdo nato, tiña unha perna só, controlaba moi ben o balón, pero o que máis me gustaba de Ovidio era o desplazamiento, os seus cambios de xogo que facía. De Toño Rivas, eu considero unha leyenda dentro do fútbol estradense. Habrá varias, pero el está dentro desas leyendas. Un pouco desconocido para a xente, sobre todo actual. Se miramos a xente xoven e lle preguntan por Toño Rivas, pois nin idea. Pero para nós, máis ou menos todos que estamos aquí da nosa época, foi un home, eu creo que se valorou pouco naquela época para o goleador que era, a velocidade que tiña. O Estradense basábase solo nele. Tuvo a mala suerte de lesionarse moi cedo, sobre 24 anos ou así, entonces tuvo que deixar o fútbol en serio. E foi unha pena porque tiñamos un goleador pois moi bo aquí na Estrada. Fallaban moitos, pero metía moito. De Campiños, pois coincidiu comigo, foi un extremo dereito, bueno, gustaba ben o dribbling e máis centraba moi ben os balóns, eso sí, podo decir que metín algún gol á conta dele. Moitos. Como novedade temos un personaje novo que non é xogador, pero sí foi porteiro de balonmano nas súas épocas, tamén foi deportista. Manolo Gañete, que nos representa como un directivo, donde destacaría del pois o cumplidor e o gran traballador que é, e logo que antepón aos demais por encima de él mismo. Eso sería para mí unha das virtudes grandes que ten, que sempre está ao servizo dos demais. E unha vez iniciado isto, pois gustaríame facer unha pequeniña introdución, moi pouquiño porque non me quero enrollar, sobre a primeira pregunta que vos vou a facer. Refiérome a que recordo que de rapaces, todos os que estamos aquí, por a edad que temos máis ou menos, eu coincidín en xogar partidos de fútbol na playa, que a marea baixa, e sacar os risóns, as anclas dos barcos que estaban varados na playa para facer un campo de fútbol e logo xogar todos os rapaces da aldea. Aquí, pois xogabades na carretera ou en sitios parecidos, con dúas pedras de portería e veña, e a sudar toda a tarde. E viña os municipales a escorrentarnos. Bueno, e con eso quero decir que o fútbol, o balón ou a pelota, daquele momento non había balón, había pelotas, traíamos locos. O fútbol traínos locos actualmente, non só os que xogamos, sino os que vemos o fútbol tamén. Hai que pensar que hai miles e miles de personas, bueno, millóns de personas no mundo vendo o fútbol. Eu creo que é o deporte máis universal que hai, non? Entonces, a pregunta sería, por que tan bonito o fútbol? Por que vemos un balón e xa toleamos e vamos a por el? Porque hai tantas masas de personas en campos de fútbol. A ver, alguén me responde así algunha coña, por que? Por que empezamos? Ander, tes algunha idea de por que é tan bonito o fútbol? A ver, eu penso que é moi bonito máis que nada porque xa sueles empezar a xogar desde pequeno, por todo o que conleva, non? Pois xogar cos amigos no patio xa do colexio,
nas calles, despois vas cumplindo etapas e eso, vas facendo amigos, vas comprometendo con clubs, máis que nada eso. O bonito para min o principal é que as amistades que fas e que é un estilo de vida. Moi ben. Jaime, algún Pois cousiña máis? tamén pode ser porque une a moitos rapaces. Son poden empezar a xogar xa 10 contra 10, como 5 entre 5. A verdade é que costa moi pouco comprar un balón e ao mellor que fai unir moitísima xente. Penso que máis que nada é eso. Obi, algunha idea máis? Bueno, eu creo que o fútbol o bo que ten é que se tes algo redondo que bota e hai dúas persoas ou tres, podes empezar a interactuar e a practicalo. Xogar ben é difícil, pero xogar, por eso xogan, incluso podemos ver a veces nos patios dos colegios, que ainda me fijo cando vou buscar ao neno, pois nenos que ao mellor non lle trae moito, pero bueno, veña, métense e interactúan cos demais e botan unhas risas. E, bueno, despois hai xente que indudablemente fai deso un medio de vida. Exactamente. Bueno, por este lado acabamos de coincidir en que a unión, o facer amigos, o ver os pequenos Incluso xogar. os pais, non? Incluso os pais, claro. Tamén. Os rapaces, a todo eso, fai unir todo. Podes xogar cos fillos ao fútbol, eu xa casi non tomo moito peso, pero... Toño, ti que dices? Bueno, nós, Por que che gusta o fútbol? cando eu empecé a xogar ao fútbol, é o único deporte que había, non había baloncesto, bueno, por lo menos en esta zona, todo decir, non había baloncesto, non había, etcétera, cosas. E claro, o único que xogabas é o fútbol. E no 59, cando se federou o Estradense, eu empecé xa a xogar no... Vale, Sí. sí. A ver, Campiños, que nos dice? Bueno, é pouco máis teño que dicir porque o sea, todo o mundo pasou por eso de pequeno, iniciaste neso e colles o gusanillo e depois lávalo na sangre, macho. Se che tira un pouco non te dá salido, tes que incluso vas ao fútbol aínda que non podes xogar, o sea que aínda que teñas 70 anos, pois como levas na sangre, macho, hai que ir, non hai máis remedio, iso é un firmejillo que temos aí. Bueno, depois coincides con moitos amigos, non? Que veñen, outros van. Algún enemigo tamén, no equipo contrario, evidentemente, pero tamén nos hai, sí. E Gañe, que nos... Bueno, pois, como ben dixetes, eu non xoguei ao fútbol, inda que te vou a corregir, xoguei nos veteranos. Bueno, Xogaba de dianteiro centro falso, non marquei un gol na vida, pero bueno. Aí cando había que ir 8, eu era dos que iba. Sí, é verdade. Bueno, por que me gusta o fútbol? Como non xoguei, pois, aparte que estou moi de acordo do que acaban de dicir os compañeros, eu do que máis satisfeito fixe que estou é as amistades que fixen nos Tradense e gracias aos Tradense. Moi ben. Bueno, para terminar, doulle unha puntilla, pois o fútbol genera tantas cousas que é universal por eso, porque genera moitísimas cousas. Podemos ir a un partido de fútbol e vemos se nos gana o equipo, que alegría collemos, non? Ou o xogador se mete un gol, que alegría colle. Ou se perdemos, que desilusión, que tristeza, o sea, genera emocións, ademais de facer amigos e de todo eso que falamos, non? Incluso diría que é algo terapéutico, o sea, incluso nos dice, invítanos a soñar e a ter ilusións novas, polo menos a min ocorreu eso. Bien, bueno, pois unha vez dito isto, voulle preguntar a Ander, que nos sabemos pouco de ti, Ander, polo menos eu, a xente que nos vai a ver, polo menos a xuventud, que sepa quen é Ander, como te iniciastes no fútbol. Bueno, pois eu empecé a xogar o fútbol moi novo, veño de unha familia futbolera, meu pai xogou moitos anos ao fútbol a nivel, e bueno, xa desde pequeno empecé, pois 4 aniños xa empecé a dar patadas ao balón no Fátima, con xente maior que a min, e fun xogando, pois estiven hasta Levins ali no Fátima, no campo aquel do Pan Nogueira mítico de terra, sí, señor, xogaron ali. Sí, señor. Nada, despois ali fun pao Celta, estiven ali hasta o último ano de cadetes,
Vin para Santiago, para Compostela, estive na etapa de xuvenil no Compostela, e despois pois estive no estudiantil este ano que foi medio filial do Compos e tal. O ano seguinte repescoume o Compos, estive un ano en terceira, o ano que descendeu de segunda B a terceira. E despois, bueno, ese ano non foi un bo ano, e foi cando firmei aquí no Estradense. Chamoume Alberto Mariano e vin para aquí. Fixemos un ano moi bo nos referentes, tivemos a punto de ascender, faltounos moi pouquiño, non se conseguiu, e fun para o Boiro, saliu unha oportunidade de xogar no Boiro en terceira, e fun para ali un ano que tampouco foi moi bo, descendimos, e casualidades, pois o Estradense ascendeu a terceira ese ano, e tiven a oportunidade de voltar, e desde aquel ano, pois, aquí estou, Por casualidade non foi por méritos propios. bueno, sí. E desde aquela, pois, aquí estou moi contento. Lomba, ti non sabes unha cousa dele. Di. Digo, Podes. que veranea na nosa segunda casa, aí en Porto do Son. Sí, señor, bueno, teñen meus pais ali un piso e... Sí. Mira, antes de seguir cos demais, quería acordarme ahora dunha cousa. E quería reivindicar a xogadores como a ti, porque eu creo que sufriches bastante no fútbol desde o momento en que cando un é suplente ou cando un vai para a grada, é fastidiado ver os compañeros xogar e ti non podes xogar. Entonces, a labor túa dentro da caseta ou do vestuario é algo impresionante, porque eu non vin ou non oín xente tan motivadora como ti a hora de animar aos compañeiros, sabendo que ti ao mellor non podías xogar. E non cho quero dicir só a ti, sino a todos eses chavales que ao mellor non salen a xogar e que están aí como unha piña con todos os que van a salir a xogar, vale? Gracias. Bien, dejaime, pois, é unha pregunta fácil, porque a ver, vir de Tomiño a xogar a Estrada, xa me dirás ti, Jaime. Sí, Como fieches eso? viña contigo, non? No. Vai non lo contar. Cando as carreteras eran daquela maneira. Naquela non había autopista, naquela había que vir así. Bueno, resulta que chegou a Goya unha persona que é un maestro, eu penso que non era só un maestro de escola, non? Era un maestro de fútbol, un psicólogo, un destos tipo Luis Aragonés, non? Que está tamén aí encima de diante, tal, un goleador nato. Un maestro bueno, da vida. que empezou, sí, non, pero bueno, chegou a Goián, non? Empezou xogando nos veteranos do Goián. Eu esa parte a desconocía, conoce a Piñeiro, que hoxe o meu sogro, foi presidente do Goián, e cando mira que mete moitos goles, dice, non pode estar xogando nos veteranos, iso ten que xogar no primeiro equipo. E xogou xa no Goián, e depois ficharon a min, non? E me ficharon a min e metemos moitos goles xuntos. Ese Víctor Lomba. E bueno, tuvemos moita amistad, metemos moitos goles, non só non son a amistad, senón varias cousas máis, non? Familiarmente, todo. E despois daría non sei, uns anos, no ano 90, creo que Sí, foi 89, 90. Foi a un fubito a Goián, que iba a xogar os fubitos de Goián, que levou algún equipo de aquí da Estrada, e me chama aparte e me dice, bueno, chama aparte non, que estábamos todos xuntos por ali, pero me dice, teño que falar contigo, tiñes que fichar no Estradense con nós. Temos ali un equipo moi bo, temos unha directiva moi boa, vas pasarlo ben, vas a meter moitos goles, ven xogar a Goián. E bueno, ao Estradense. E dice, como convence tan ben e tan bo convencendo, bueno, non só me convence a min, convence a muller e tal. E así foi, vin para aquí, para a Estrada. Impresionoume moitísimo cando aparece un día na Guardia que chega con Alfonso Varela, que moito voto de menos. Moitísimo, o presidente. E bueno, nada máis empezar a falar, chegaron ali ao meu negocio, nada máis empezar a falar, xa dixen, aquí hai unha personalidade, hai unha seriedade que xa me deu a entender de que
estamos falando dun club serio, dun club que con un proxecto que ambicioso, supoño, e que me terminou de convencer, vamos, que non había nada máis que decir, vou con Víctor a donde sea. Moi ben. Bueno, eu xa te agradecí moitas veces, non vou agradecer É agora que máis. esta entrevista non a tiñas que facer contigo para facer gañar. Pero é un pouco para que a xente que non nos conoce Sí. que sepan un pouquiño, porque como Sí, veo gente todos para vamos. aquí, estes o saben, pero os que nos ven ao mellor, bueno, non saben. Bien, o vídeo, pois, eu quería saber que como empezaches ti no Rubín? Algo me sona a min o Rubín. É que o Rubín seguramente é un gran desconocido para moita xente. Por eso. E moitos rapaces que chegaron aos Tradense ao primeiro equipo, moitos, bueno, eu creo que un número importante para un club tan pequeniño, salimos dali. Ao final o Rubín son os rescoldos dun equipo que houve antes, que era o Foxo, e se montou ali, e estaba moi ligado ao colexio público, que tiña unha cantidad de nenos tremendo, e federaban alevíns e infantiles. E sobreviviron uns anos gracias a esta toda a xente que facía as cousas desinteresadamente, podemos acordar de Félix Taboada, bueno, máis. Sí. E ali empezamos cos amigos da escola, e despois absorbenos o Callobre. Hai que decir que meu irmão prefería que houbera vindo para o Sporting, porque ele tiña raíces no Sporting, pero eu quería xogar con meus amigos da escola. E Callobre foi a outra casa miña moitos anos, hasta que o Vista Alegre me dou unha oportunidade de xogar a outro nivel, hai que reconocelo, unha Liga Nacional, e aí descubres outro fútbol, non? Ves dun fútbol de máis pillería, de máis historias, e chegas a un fútbol donde, bueno, empezas a ter un orden táctico, unha preparación física, e aprender moitas cousas para despois, que aí sí que quero estar agradecido, para que despois un club como os Tradense che dé a oportunidade de xogar a outro nivel. E tuve unha sorte de debutar e xogar algo en terceira e compartir o vestuario con xente impresionante como Cea, como Tono, como toda esa xente que había nesa generación. E despois, claro, es un chaval xoven, quere xogar máis, igual queres que ter máis minutos, e busca esta vida. Pasei un momento moi bon Moraña en primeira regional, xogando, divertíndome, e despois repescou outra persona para a Preferente Norte, que era Raviña, que me conocía de chaval, e botei con Raviña no Boqueiriños, que era un proxecto fantástico, porque era un proxecto onde ali solo xogabas por placer e por ganas, non cobrabas un duro, fixemos unhas campañas fenomenales, e nos volvimos aos Tradense, algún que fora que ir ali, máis algún dos chavales que veo, que marcou tamén época nos Tradense, como Imanol, como Andrés e tal, e agradecido aos Tradense, porque ao final é o que che permite disfrutar de cousas que seguramente isto sí que o quería decir antes, que fixo deporte de equipo probablemente saberá, o que non fixo deporte de equipo non xogou ao fútbol, igual non entende todo o que estamos dicindo aquí. O fútbol é unha excusa para todo o que pasa alrededor e queda para o resto da vida. Sí, vale. Cando te ves por aí con outra xente. Bueno, pois a Toño vamos a preguntar dúas outras preguntas despaciño. A ver, A primeira creo que era que empezaches a xogar no ano 59. sí, En en Rías Baixas. Rías Baixas. E quería saber como, bueno, os equipos que había eran o Ribeira, o Grove, o Villalón, Etcétera. desa zona, vale. Pero como ibades a xogar? En coches particulares, en autobús? En autobús, ao final, o de O de García? Sí. Vale. De onde era a xente desa época? Tiñades alguén de fora? Pois, de fora, nais. Se cada algún que vivía aquí, que era de fora, Sí. como etcétera, os porteiros eran Darito e Jesús, e así cousas. Sí. Vale. E por último, onde xogabades? Porque eu creo que antes da Bayuca houve outro campo, non? Hubo outro campo arriba, e depois lle fixeron rebaixo e fixeron o campo máis grande abaixo, porque o de arriba era un campo pequeno e duro. Claro. Ali xa oficialmente xa non xogamos nada, empezaron xa a facer o outro cando se federou o Estradense no 59. Sí. O sea que empezaste prácticamente na Bayuca. Sí, empezamos abaixo no... Vale. Sí.
Bueno, o amigo Campiños, pues creo que se iniciou... Espera, Dime. non, que lle quero contar a Pero espera que che fago outra pregunta despois. bueno. Sí. Creo que empezou nun equipo da feira. E mira onde empezou o Campiños. Sí, eu empecé un equipo de Lefeira que saímos do colegio que estaba ali e xogábamos aí no medio dos carballos, non? Un era o pau da portería, outro unha pedra que poñíamos ali, ou diante da Dermiño que era como unha placeleta grande e por ali pasaban os coches, cando pasaban os coches que non había moitos, pero bueno, había que parar, entón parábase e depois seguía xogando ali, teño caído ali, bueno, temos caído ali que era Doquín, as carreteras que ali a unha placeleta era Doquín, teño caído ali en esa época tu veches algún sarpullido na piel ou algo así? No, bueno, sarpullido tiño eu solo, é que eso é unha historia un pouco rara. O sea, nós aí tínhamos unhas camisetas blancas que non puñan nada, porque iso era un equipo de barrio que non había liga ni nada, xogábamos entre os barrios, non sabes? Sí. Entón non tínhamos camisetas, andábamos con as camisetas blancas, así, bueno, blancas, algunha outra, máis ou menos parecidas, porque total era para xogar contra os dos barrios, Pero todo iso, o da Peña, o da Casa Herminio, que era un bar que había ali mesmo diante onde xogábamos, tiña a Peña Celtista. Entón, que pasou? Un ano ou un día, non sei cando foi, foron a Vigo e deron unhas camisetas do Celta. A ver, destas que xa estaban, non estaban rotas ni nada, pero, bueno, tiñen as ali e trouxeron un uniforme. Entón, empezamos nós a xogar con esas camisetas. Pero que pasa? Eu son do Deportivo, que non son do Celta. E claro, era chaval, e puñía a camiseta do Deportivo por abaixo para que a Celta non me debe ser pullino. Estaba todo o mundo, bueno, iso era do Deportivo de toda a vida, eles eran todos do Celta prácticamente, porque por iso era o seu pullido que tiña. Bueno, cando pasei a juvenil, pois fun postradense de juveniles, porque non había, daquela non había cadetes nin infantiles, non había nada. E bueno, inicieme como juvenil e logo de aí botei hasta os 18 anos de juvenil, logo seguirei na plantilla de Ostradense hasta que aos 26 anos deixeino. Vale, eso falamos agora de esa época. Manolo, digamos, bueno, primeiro decir que o tema de ser directivo é tan complicado, tan difícil, tan complejo, tan sacrificado. Eu non sei que calificativos hai que poñer para decir o que é ser directivo. Digo, agora, como antes, como sempre. Creo que o fútbol funciona gracias a que hai unha directiva, un presidente e unha directiva, porque senón volveríamos ás épocas de antes, sin haber nada. E iso, pois, a xente non o ve. É a parte oscura do fútbol, a min parece. Nadie fala do directivo, nadie comenta, solo se comenta si ganan, si perden, si... todo con respecto ao equipo, pero a labor de un directivo ten que ser impresionante. Eu sei nas miñas carnes, porque sei que foi pedir da forza para resolver algún tema, non? Entonces, como te puxeches de directivo do Club Deportivo Ostradense? Bueno, foi, creo que era por o ano 91, foi un ano, creo que bastante especial na miña vida. E un bo día apareceme Luis Riesco, que daquela traballaba con Alfonso Varela, a gasolinera. Eu daquela traballaba en Dalarzo, era camarero, bueno, tiña moita relación con moita xente, e díxeme se quería vir botar unha man ao Ostradense. Eu creo que se lle contestei diso facto, non? Porque eu son ostradense desde que nací, non, pero pouco máis. Entonces, para mí era unha idea atrayente, e aquel ano, neste xusto momento, deixo a empresa de Dalarzo, vou a traballar ao Banco de Galicia, son presidente da Comisión de Festas nese mesmo ano e directivo do Club Deportivo Ostradense. Entonces, liei aos directivos do Club Deportivo Ostradense para que me viñeran a botar unha man ás festas, que teño un deles ao meu lado. E así foi como empezou. Sí, que me ven agora a mente, a miña primeira gestión para o Club Deportivo Ostradense foi conseguir o material para a cantina. Foi un dos meus jefes anteriores e pedínlle que me deran os bloques, o cemento, a area, todo o que facía falta para facer a cantina que tuvamos varios anos aí na Bayuca. Sí. Eso foi como se empezou a miña vida. Non me acordaba dese detalle.
Moi ben. Bueno, pois Ander, vouche facer unha pregunta familiar. Que che di a ti o nombre de Goitía? Dícese Goitía. Que che di Goitía, tía? Que me digo Goitía? Sí. Pois un xogador do Alondras co que nos enfrentamos fai 2 semanas ali en Cangas e que, bueno, a mí tocome xogar lateral esquerdo ese partido. É un xogador moi rápido, moi habilidoso, potente, por así decirlo, e, bueno, sufrino bastante. Bueno, sí. Sufrino bastante, sí. Sabía eso porque dicías... Pero pasámoslo ben, pasámoslo ben. Aí ven Goitía. Entonces, os compañeros tomaban un pouco... Sí, sí, pero pasámoslo ben, pasámoslo ben. Bueno. A Jaime voulle preguntar se algún partido ou algún gol se marcou nesta etapa que estuveches aquí. Pero supoño que varios, porque marcaba goles seguidos, ganaba partido seguido. Bueno, Houve un especial. sí, ao principio de todo, sobre todo en pretemporada, non? Un partido amistoso contra o Forcarei. Bueno, non conocía a nadie, non? E a verdade é que en ese partido, non sei quanto ganamos, pero metín 4 goles, ou unha cousa. E a verdade é que sorprendí un pouquiño aí a xente tanto de Forcarei como de aquí da Estrada, sobre todo na forma de xogar miña, das maneiras de xogar e máis do olfato goleador, non? Claro. E despois, un pouco despois, o segundo partido de Liga, aquí contra o Berín, ganamos 8-0, Sí. creo que foi, ou 9-0, Sí, sí. e metí 4 goles ou algo así, ou 5 ou 4, fijo. E tamén me salieron un partido moi bonito, e foi un recordo claro. Ao principio de todo, empezar así xa co Pedreito, pois dice moito, non? Mirar aquela xente toda que bueno, que o campo estaba a tope, e despois tamén que tú me salgache 5 minutos antes e xente todo o partido, todo o rollo. Pois, bueno, a verdade que me impresionou bastante. E un que me marcou bastante foi en Ourense, contra o Atlético Ourense. Ese partido foi nun minuto de desconto, que estábamos a uns. No minuto de desconto, o porteiro vai pasar o balón ao defensa, yo roubei o balón, tiro al gol, e, bueno, vai chorando o gol, vai chorando o balón, entrando para dentro da portería. Ese partido era moi importante, porque non sei se nos situábamos arriba de todo ou algo así. Bueno, ese partido tamén marcou muitísimo. Bueno. Ovidio, que recordas tes aquí dos trenes? Pasado o tempo, todos son bons. Todos son bons. Eu viña ao antigo campo con meu pai. Despois tuve a sorte de poder xogar aquí na Estrada. Eu creo que ser da Estrada, e tes o nivel que tes, e podes chegar a xogar no Estradense, eu creo que é moi bonito. Agora, despois vin con meu pai como aficionado, e agora veño cos meus fillos. Entonces, para mí, todo é bo. Todo é bo, és unha persona que me gusta que o club crezca. Agora, posto en contexto, ves como outros clubs da tua época que, aparentemente, deberían estar aí, non saben ni se están, e o Estradense sigue estando aí. Bien. E iso eu creo que é importante, non? Sí. Como institución para o povo e para o fútbol aquí en Galicia. Bien. Toño ahora vai a decir algunha anécdota, porque tiña antes de ganas de decila, e vamos a ver ahora de que te acordaches naquel momento. Hai unha, por exemplo, comigo xogaba un dos mellores xogadores que tuvo o Estradense, ou o mellor, Tiscamba. Tiscamba era un fenómeno, eu con el entendíame estupendamente. Metíamos os dous goles a montón. E un día, xogando en Villalonga, bueno, dentro da que hai, ten 3, non? A de Santa Isabel, sí, porque empeza no vestuario, xa ese día chegamos ali para xogar o partido en Santa Isabel, no Campo Vello, que xogamos contra o Vista Alegre, chegamos ali ao vestuario unha hora antes, como se vai sempre,
Estábamos ali e o entrenador era venido Padrón, bueno, moita xente de aquí, según algúns conoce, outros non. Hostia, Padrón, como nos vamos a conocer? Entonces, estaba dando a alineación, todo el número tal, chegou un momento e dice, con el número 8 Urbano. E todo o mundo que estábamos ali, Urbano non estaba, non viñera, estaba enfermo. Bueno, viste que Urbano non veo que estaba enfermo, quedou na casa, na cama e tal, dixo, bueno, pues con el 9 tal, e con el 8 Urbano. E pero vamos a ver. Pero é que dixémoslle 3 veces, dixo o mismo, Urbano as 3 veces, macho, é que lo echara. Pois ao final, dixo, mal, ponte a camiseta, non diga máis nada, non está Urbano, e tal. Bueno, salimos, ese partido non nos xogara de titular, estaba no banquillo, bueno, estábamos ali vendo o partido, mas ele estaba no banquillo, estaba ali, chaval, Entón había un chaval que se chamaba Romerito, que era un chaval moi bo, xogador e boa persona. Estuvera xogando o ano anterior no Estradense. E claro, isto é ben porque o entrenador, vindo Padrón, fora o descubridor del, estaba no Rianxo e trouxera para o Estradense. Conocía a familia. Conocía todo, bueno. E bueno, despois para o Vista Alegre. E claro, era un xogador, de certo aquí non meteu 4 goles, me parece. E resulta que ele estaba no banquillo, dicíalle a dos defensores, os outros dos non me acordo que era, pero un era de Carreira, que era un lateral, e o outro era aquí, que é un central que, medía casi un 80, non debe aquí, que por aí. Entón vai e dicíalle no banquillo, que, al pequeño non me le des, que joder, que va pa figura, désalo, hostia, désalo. E o dice que, mentre miraba, que dixe este? O chaval, pamba, correcol. Eu pasaba por lado de Carreira, porque Carreira tamén daba estaca de cara, pequeno, pero daba estaca. O mesmo, Carreira, joder, no oyes, te estoy diciendo que lo dejes, que va pa figura. E pamba, gol. E meteu, non sei se 4 ou 5 goles, o cabrón. Que son cosas que estaba xa ali no banquillo, jamás chovía que ia estaba no banquillo antes de, bueno, despois xoguei un pouco ao final, pero dicíame, estaba ali, saca un petillo, chico, dame las cerillas. ¿Cómo cerillas? Sí, para encender el cigarrillo, dame cerillas. Luego, ¿qué? Tú no tienes cerillas, sí, tú no, joder, no tenés nada aquí, yo necesito fumar. Y después este tipo... Bueno, estamos deixando a altura do atún os entrenadores de antes, No, pero eu que estou contando é verídico, eso é... A ver, de verlo aquí, a verlo ali no campo, porque aquilo cando dicía, non le deas, déjalo ir, porque aquí, Carreira só estou iba plavando, metí unha hostia ali unha vez, contra a valla, que animal, dije, non le des, déjalo ir. Bueno, seguimos con Añete, a ver, que significou ser directivo do Estradense durante tanto tempo? Pois a verdade é que unha, como dixe fai un rato, unha felicidade inmensa. Vou dicir que seguramente moitos dos que estades aquí non o sabedes, fui un directivo de 2 directivas e noutra terceira directiva fui un colaborador. Na primeira de Alfonso Varela, na segunda estuve en poucos meses con Antonio Iglesias porque eu teño unha idea dunha directiva donde era unha directiva e non iba con a miña forma de ser, entonces dixe, antes de perder a amistade con Antonio prefiero dar un paso ao lado e abandonar. E a terceira, que foi un directivo encuberto, pois traballaba con Secho e a RQR que tiña que ser directivo, e dixen, non quero ser directivo, eu boto unha vaga, o que sea, e de feito xa botei bastante boa, pero por eso digo que foi casi 3 veces directivo per 2 media acción. Bueno, o que decía, foi unha inmensa felicidade conocer a Alfonso Varela, tratalo bueno, de tú a tú como se fora meu pai, como todos sabedes, Alfonso non é que fora estirado, era grande, entonces parecía que era moi difícil chegar a él, non? Entonces chegamos a un momento de que éramos tan amigos e contábamos tantas cousas, non comigo, senón con toda a directiva, que era, joder, unha auténtica felicidade tratalo. E despois do seu saber estar, do seu porte, vou a contar unha anécdota, esta sí que é grandiosa, para que vexades o que significaba Alfonso Varela. Fomos a fazer unha comida ca directiva do Lalín, unha comida non, unha cena. Creo que viña Fundevila, Pasaro, Javier, eu,
Bueno, Somos fuertes, sí, a directiva, exactamente. porque eu era vocal. acordo que tiña Eu pa cantina, pero pa... Acórdome que tiña daquela un Audi 100, un barco de coche. Sí. Bueno, a verdad que viñamos os 5 fora de Fora de todo. e ali en Prado, tráfico. Para nos tráfico, mi madre, que voy a pasar aquí. Vais Alfonso, vais a Ventanilla. Buenas noches, agente. Soy el presidente del Club Deportivo Trens y venimos de una cena de la Liga. Y digo, tío, buenas noches, sigan ustedes. Tío, este tío es un crack. Bueno, pois tuvemos varias anécdotas. Vamos a ver, Ander, non é anécdota, pero que significa xogar ao fútbol para ti, e máis si tes pensado seguir, porque teño a idea de que che vin outro día e chamou a atención que estar cos juveniles, non? Sí, sí. Entonces, fago che pregunta si pensas seguir ou... Pois para min o fútbol é todo, é un estilo de vida, como xa dixen, creo que comentaste antes que como hasta como unha terapia, Sí. Para mí é como unha terapia de todas as semanas, vir aquí 4 días a semana, con xente que ao final son amigos tamén, despois o domingo partido, é un estilo de vida, terapia, un mundo de emocións, tanto toda a semana traballando para chegar ao partido, podes perder, gañar, pero bueno, esa noite non durmes, bueno, Sí. é emocionante. Pero vas a seguir. Penso seguir, estou aprendendo este ano con Pencho cos juveniles, teño un nivel 2 de adestrador, penso sacar o nivel 3 para o día de mañán, a largo plazo, porque ainda penso seguir xogando o que poida, pois non desvincularme do fútbol, porque, como dixemos, non nin quero que sexa capaz de desvincularme do fútbol. Así que sí, seguiré. Bueno, e de Jaime, a ver, que recordos tes importantes de aquí? Home, moitos. Non só partidos. Non só partidos. Outros recordos, a ver. Bueno, mentre estuve aquí naceu a miña filla tamén. Outro recordo, bueno, o ascenso á terceira división, iso foi impresionante, non? Fantástico. Moitas máis cousas a ver. Para min a directiva foi impresionante. O trato que tuveron conmigo, ca miña muller, desde o entrenador hasta o último directivo, pois todo moi ben, a afición impresionante tamén. Levo moi bons recordos de aquí. Sempre que veño aquí, pois, me acordo de moitísimas cousas, invitantes a comer, a cenar, unha festa de socios, outra festa que hubo aquí, de que fixeron estes anos tamén, non? A verdade que me dá boas sensacións, hasta me entran os nervios, non sou capaz de falar. Estuvo na festa do ascenso do B, Sí. acórdome, bailar ese día, non? Sí. Bueno, a ver se ten o vídeo algunha anécdota. Bueno, Porque o vídeo ten que tentas, non? bueno, eu non teño tantas anécdotas. Hai un aí... Os que máis anécdotas teñen son os que estaban comigo no vestuario, que creen que moitas das cousas que eu digo podo ser unha anécdota, non, pero bueno, eu estou moi contento de haber pasado por los Tradense e de todos os compañeros que tuve. Pero vouche recordar a anécdota que saliu outro día con un compañeiro meu de profesión e creo que a xente da miña xeneración se rí todavía dela, non? Porque ten un pouco de pillería tal e con un moi bo amigo meu e dentro do campo tamén, que era eu, que era Torres, non? Entonces, éramos, bueno, todavía son aficionado á neve, nos gusta o esquí e tal, un pouquiño e tal. Entonces aquela había unha picaresca, non? Para ir para poder esquiar había que, tiñamos un entrenador, bueno, tiñamos un entrenador non, tiñamos un alineador, que entre ter un entrenador mal e un alineador, sempre me quedo co alineador, que era Pibe. O tío sabía a quen tiña que poñer. Entrenar que entrenar a Cristo. Pero bueno, eu creo que eso tal. Entonces, marchamos sin permiso, claro. Carallo, martes non aparecemos, ti tal medindo muebles e eu resulta que tengo que traballar esta tarde, o miércoles xa está vale. Pero o miércoles apareceu Torres cola boca, o jueves, donde cojones estaba o vídeo? A ver, o vídeo nadie quería decir o que lle pasara, foi que me jodera, joderame esquiando, e era un tío que, bueno, que chimpoñía tal. Entonces alguén se foi da boca, no, creo que o vídeo escarallouse na neve, en la nieve, así como, e se foi a esquiar,
se foi esquiar. E eso de se foi esquiar, porque el falaba así en Argentina, tal. A xente da nosa generación, bueno, se hai comidas ou tal, oye, conta aí o que che pasou co mister. Bueno, cando cheguei pola porta dali a uns días, mi madre. Pero para facer eso, creo que tiñas 4 tarjetas amarillas. Bueno, eso hai que programalo todo. Hai que decir. Hai que... Bueno, Torres aquí diche como se programa todo para que pase a ser percibido, básicamente. Para que non se entere hasta un tío, unha pibe que era máis listo, que se poño que era moi listo. E, bueno, son cosas Sí. que quedan no recordo e que joder, Sí. forma parte do Sí, fútbol, sí, sí, sí. Cada vez que hai unha cena ou tal, saen as aventuras todo. Tanto. Lógico. Toño, como che gustaría que te recordaran? Eu teño unha opinión miña, pero a ver, a ti que Home, eres un hombre tan sincero e tan humilde. No, según din, fun o xogador máis rápido con diferencia que tuvo o Estrense, que por pernas, Non che levaba nada. hombre, un día xogando en Cádiz, xogou contra min un xogador do Madrid que le chamaban Manolín Bueno. Bueno, sí. Comimos xuntos, tal, e dixo, sabes unha cousa, ti eras bastante máis rápido que era Gento. Home, gracias, Manolín, gracias. Iso che deixar ben. Xome, gracias isto. Era Gento. Bueno, entonces, queres que che recorde? A Gacela da Bayuca. A Gacela da Bayuca. A Gacela da Bayuca. Era moi rápido, en Sí, serio. sí. Bueno, queres que che acorden, que se recorden de ti, pois como un goleador, Sí, como un bo xogador do Estradense. fallaba goles un montón, Bueno. e metía goles. Pero eso pasei aos goleadores. Bueno, pero é o que hai. Bueno, eso de arriba abaixo, non sei que era, Campiños. Algo me sona a min. Arriba, abajo. Non Nada, sei eso que era... Bueno, era outra anécdota, porque hai 50.000, era de Benito Padrón, porque eso xa... Pero o ano seguinte, viña, de entrenador é un tipo que se chama Jacinto, que non sei se alguén o conocerá do que están aquí, non? Era un tío, se recordou, cho baixo con bigote, viña de... facían tándem, non? E bueno, un día ali xogando, non sei contra quen era, contra Ulla, me parece, bueno, non me acordo contra quen era. Bueno, non me acordo. Eu estaba no banquillo, estaba ali con eles, non? Entonces, estaban así, estaba o equipo xogando, tal, casi non dicía nada. En esto di Benito Padrón, chicos, para arriba, joder, para arriba. E sale outro que estaba ao lado, Jacinto, que para arriba, para abajo, como que para arriba, para abajo. Pero, aquí soy yo, entrenador, que... Bueno, aquí somos los dos, no, un para arriba, outro para baixo, un partido así, para arriba, outro para baixo. Hai cosas que non, este Benito Padrón, bueno, en fin. Manolo, os recordos máis grandes dos Estradense, terás a montón. A montón. Bos e malos. Dos que se puedan... Vos, malos. Conta cousas que se poden. Bueno, os vos, desde logo, dos meus recordos foi participar naquela directiva que éramos uña e carne, ainda que discutíamos como cabrones ao acabar a reunión, todos os días tiña que ver pinchos e cervezas, bueno, que cadrase. Repito, conocer a Alfonso, conocerte a ti, que ainda que para min era su ídolo, non tiña trato contigo hasta que chegou o fútbol. E bueno, que decías de Jaime tamén, que moitas caralladas temos feito despois de acabar os partidos, non? Bueno, pero Alicia tamén non sabe. Entre bambalinas, que era protagonista tamén. Lógicamente, o ascenso do Estradense, o ascenso dos juveniles, todas esas caralladas que facíamos, sí. Todos os lunes do ano nos reuníamos. O outro día preguntaballe a Carlos Figueiras, o caraqueste de directivo, que día se reunían eles, non? E dime, nós o primer lunes de cada mes. Dixo, como? Sí, o primer lunes de cada mes, o resto vai por WhatsApp, correo electrónico, digo, joder. Pues nós eran todos os lunes, pero bueno, pasábamos de maravilla. Bueno, xa vamos acabando. Vou preguntar a Ander algo que me gustaría que me dixera. Como é ben unha familia futbolera, non? Seu pai xogou en Primeira, daríalle moitos consellos. Acordaste de algún consello que che dá teu pai ou o mellor consello
A ver, o mellor non sabría dicir se moitos consellos sí que me dou, algúns fixenlle caso, outros non, pero sí que é certo que sacrificio, pois desde pequeno se hai exámenes hai que ir a entrenar igual, e hai tempo para estudiar despois, o sea, nunca faltei a un entrenamiento jamás por nada, porque hai tempo para todo, e despois a máis de maior, pois eso, seguir co sacrificio, humildade, moito traballo, e o que teña que ser será, pero non ter presións, e pouco máis, non me dou moitos máis consellos, simplemente, pois, algunha corrección nos partidos, pois, sí que me suele dar, pouco máis. Bueno, Jaime sigue o estradense, non? Collo da folla do lunes. Vamos, verá, que mirar como é o que pillo eu. Bueno. Sí. Lomba, antes de que sigas, preguntáchame por os bons e por os malos. Sí. Acabei nos bons. Os malos, que tamén os houbo, eran malos de todos os anos. Era cando chegaba enero, febrero, cando non había un puto duro, e nos volvíamos locos para poderlle pagar a xente. Sí. Eso foron, tinta china. Sí. Tinta china, pero bueno, eso, mellor non pasarlo. Outra pregunta que viña antes ao que decías ti da neve. Normalmente sempre coches de modo profesional, non? Nunca fixetes unha carallada antes do partido? Bueno, a ver... O sábado nunca foches de festa? No, a ver, eso decía eu por teléfono. Eu, ao final, a ver, varma durante o tempo, non? Bueno, eu creo que tuve unha xuventud bastante ordenada. Ao final, todos temos unha batallita para contar. Pero, sabendo que xogabas o domingo, normalmente hai que cuidarse. Porque senón aí vais a ver. Sí. Aí vais a ver. Supoño que estes chavales, que eu nestes chavales vexo hoxe o que podemos denominar profesional, que non é que vivas disto, pero si tú tomas en serio, que é o que eu chamo ser profesional, eu vexo nestes chavales clarísimamente moita profesionalidade. Aí os domingos non detecto que nadie veña de empalmada. Na nosa época igual non se tomaba tan serio, pero bueno, eso de vir de empalmada, joder, igual algunha vez na vida se tan feito, pero por norma general coidabaste para xogar ao fútbol a este nivel. Sí. Porque senón pintan xa cara, Sí, bueno. Como algún con super talento, como había, ou outros con unhas condicións físicas abismales, pois podían maquillalo. Pero os normales, os que somos normaliños, senón non podíase che notar. Pois é moi difícil que non se che note. Sei por experiencia, porque tamén fixen das miñas. Entonces, pois ir unha festa o sábado, casi non te deitar, e xogar o domingo siguiente, é que non me enteraba de nada. É así de sencillo. Bueno, Toño, sigues o deporte todo estradense. Hombre, todo canto hai, vexo en fútbol sala, vexo en baloncesto, en todo. entonces sigues todo o deporte, e seguirás a hacer todo o que poidas, non? Sí. Vale. É o que hai. O de Campiños, pois antes xogabades prácticamente sin cobrar, ou cobrabades? No, eu cobraba as primas, cando ganábamos, Había primas. por ganar un diñeiro e por empatar outro. Incluso a veces as botas, pois, tiñamos que dabanche unhas botas, pero a ver, non, entonces puñelle ti, dabanche un vale, pagabas ese vale, mas aportabas ti algo de diñeiro para coller unhas mellores un pouco máis, que total non xogaban solas, pero bueno, eran mellores, non. Entonces, pois, pero cobrar, se ter sueldo cada mes, non Bien. Non cobrei nunca. Bueno, como aficionado, Daniel, como ves os estradenses? Bueno, Como dices? eu mover todo o pueblo. Como ve todo o pueblo? Mover todo o pueblo, é unha auténtica pasada. Tanto xogadores como directiva. Eu creo que aquí hai unha comunión xogadores, directiva, afición, que me recorda boa parte a nosa época, non? É verdad que estou inmensamente feliz de que vaya así. Estou completamente seguro de que este ano vamos a acabar de celebrar os 100 anos un pouco máis para arriba de onde estamos, seguro. Uy, Con máis esta para xente, non podemos máis para arriba ahora mismo, actualmente. no, actualmente non, pero cando acabemos, sí, non? Sí, a ver si llevamos esa fase de ascenso, te refieres, non? Sí. Que non
que non interesa subir, quizá. Eso vamos a verlo despois. Eh, Quedan... Sí, acabaches, dime, no? no, No. sí, tamén. Teño tamén unha anécdota e vou a contar hasta onde pueda contar. A ver. Se a miña cámara, non? Un ano que nos invitou o patrocinador CEX, non? Creo que era, Sí. a ir a súa refinería, pois fomos a directiva, xogadores, Que vai chegamos. Pequeniños. Aí claro, como lle hombre, camiños. No, eu fui, non me levaron, fui. que era genial. Bueno, quedamos a cenar, íbamos a viaxar de noite, quedamos a cenar en Argentinos Burger, cas mulleres, cas mozas, acabamos de cenar, montamos no autobús, estaba Genito, que ahora é o chofer do bus dos Traves, e dixemos, un fenómeno. Dixemos, Genito, ves con nos a Cádiz? E yo, vas para lá? Montou no autobús, houve que estar deixándolle roupa toda a semana. Bueno, entonces, donde estaba a Bayuca, ali collas a izquierda para ir para... De logo non era dirección... Abrirlle ali. Non era dirección directa para ir para Cádiz. Pero, bueno, collemos ali a izquierda. E xa paramos no camiño, a poucos kilómetros, creo que non vou... Aí se quixéramos entrar en detalles e seguimos o viaxe, que foi un viaxe excepcional. Pero o de Genito estuvo fantástico. Algo vimos por aí dese viaxe. Sí. Bueno, pois vamos terminar aquí, é dicir que aprendemos algo máis, sobre todo o que significa o fútbol para nós, aunque sabíamos, pero que sea tan universal e que sea o culpable de tantas emocións, eso é tremendo, porque hai quen ríe, pero tamén hai quen chora. E agradecervos a todos vos a presencia de parte da directiva, de poder estar aquí, e nada máis, xa nos veremos en outro momento, e que gane os Tradense.